plan de apoio á internacionalización das empresas ourensanas. A Deputación, como sabedes, xa veu colaborando nestes anos coa Confederación de Empresarios, que fixo para desenvolver determinados proxectos, e neste ano 17 xogou oportuno a Confederación de Empresarios pois que versara o contido desta colaboración no desenvolvemento dun plan ambicioso, como debe ser para unha provincia como a nosa, de apoio á internacionalización das empresas de Ourense. O plan, o convenio que asinamos hoxe, inclúe unha aportación económica por parte da Deputación de Ourense de 100.000 euros, 100.000 euros que serán un froito da aprobación polo pleno desta corporación no mes de abril de 2017. E establece unha serie de actuacións durante todo este ano que teñen como objetivo fundamental ese apoio a esa internacionalización das empresas propias de Ourense. Unha internacionalización que a Deputación de Ourense xa fixo patente, xa ven facendo patente nos últimos anos. Lembremos esa misión empresarial avalada polo Goberno dos Estados Unidos que celebramos no ano 2016, froito das conversas que mantivemos co empresariado de Ourense. Tamén podemos anunciar hoxe incluso que ponemos en marcha unha misión empresarial a Israel, tamén promovida pola Deputación de Ourense en maio deste ano 17, e froito tamén dunha xuntanza que mantivemos no Pazo Provincial hai semanas con representantes de entidades empresariais e de empresas da nosa provincia. En definitiva, o que fai a Deputación é dar un paso máis a prol do empresario de Ourense e actuar como así facemos con as asociacións de empresarios e sinaladamente con a Confederación de Empresarios e con a Cámara de Comercio, para ser entre todos capaces de buscar en Ourense un espacio de desenvolvemento económico e empresarial, mantendo, se pode, aumentando, xerando emprego.